5 comunidades de montes e medio cento de propietarios asinan unha demanda colectiva contra as empresas Naturgy e Elecnor como responsables civís do incendio orixinado nun poste eléctrico que en marzo de 2019 arrasou máis de 1000 hectáreas de monte en Rianxo. A causa que provoca o incendio ven determinada porque arde un posto, o famoso posto 66. Eso conectado co feito de que había biomasa vegetal no chan é o que provoca tanto primeiro as chispas e logo a expansión do incendio. Por tanto, parece que neste caso concreto están descartadas completamente que fora fortuito, totalmente fortuito, que a causa fora non conocido, que fora completamente plantado por alguén, sino que a causa que en principio todo apunta a que provoca o lume é precisamente a conexión desas dúas circunstancias, é dicir, o estado de conservación dun poste xunto coa existencia de masa de biomasa forestal como consecuencia que se fixera unha trituración e non fora retirada. Os demandantes reclaman unha indemnización equivalente ao custe de reposición dos terreos queimados, co fin de favorecer un novo modelo de xestión da masa forestal que axude a previr os incendios, limitando a masa de eucaliptos e establecendo cordóns de especies frondosas como cortalumes. De alguma maneira, a mensaxe que planteamos é positiva, nos vemos obligados a plantear unha demanda, pero entendendo que o fin deste asunto non é outro que poder facer de palanca de cambio cara a un proxecto distinto, cara a un proxecto sustentável. Non queremos plantealo como un ataque a ninguén, sino como unha forma de defendernos para afirmar a dignidade dos comuneiros e plantear unha saída nun proxecto diferente e sustentável. Ademais de apoiar a plataforma, o Concello de Rianxo, como titular dunhas 20 hectáreas afectadas, presentará tamén unha demanda propia. O Concello, polo tanto, apoia moralmente esta reivindicación, e tamén ímonos sumar ao que é a reivindicación, está elaborando tamén o seu propio estudo para unha parcela de aproximadamente unhas 20 hectáreas que lle pasa ou que a calqueira particular ou a calqueira comunidade de monte. A demanda da Administración Municipal seguirá previsiblemente o mesmo percorrido xudicial da causa colectiva que se instrúe en Madrid, dado que ali teñen a súa sede as compañías demandadas.